Opa, xentiña da boa! Ñoquis e salchichas. As salchichas son estas de porco, destas que hai alemanas e que invitan a tomar pues, con repolo, con un puré de pataca, con mostaza, con unha mostaza de Dijon, unha mostaza antiga. Estas salchichas están brutais, moi ricas. Bueno, as atopamos en calquer supermercado. E para acompañar, imos a facer unhos ñoquis. Os ñoquis imos a cocer unha pataca que xa teño aí un caldo de verdura, xa o teño feitiño, de feito, vou no ir escoando. E teño o caldo de verdura, e nese caldo de verdura imos facer unha salsa blanca e máis unha salsa blanca con isto. E imos a cocer tamén a pataca nese caldo de verdura. Imos a empezar aportando sabor a esa pataca. Ben, os ñoquis que son, cocemos as patacas, despois, bueno, o veredes. Mira, mesturamos con un pouquiño de fariña, un pouquiño de manteiga e 2 xemas de ovo. Entón aí temos que buscar unha consistencia como para facer unhas croquetas, unha cousiña así, xo veredes. De feito, imos a facer así como un tubiño e tal, e a partir de aí imos empezar a formar os ñoquis. Eso por unha parte, as salchichas que simplemente imos a marcarla á grella, nada máis. As patacas que imos a cocer, e con isto imos a facer unha salsa blanca. A salsa blanca non é outra cousa. Mirade, isto é que é xa a cociña de toda a vida. Fórmase a través dun rus. Un rus é a mistura dun graso con fariña. A partir de aí, se lle botamos leite, é unha bechamel. Se en vez de usar leite, usamos un caldo, é unha salsa branca. O caldo pode ser de peixe, pode ser de carne, pode ser de verduras, neste caso, pois sen máis. Como potenciamos ese sabor para esa salsa blanca? Como queremos que sexa unha salsa que non sepa soamente un caldo de verduras con fariña e demais? E ademais queremos unhos ñoquis que ademais sepan algo máis de pataca, de ovo, de manteiga, non? Imos potenciar o sabor destas dúas cousas. De feito, estas dúas cousas por separado podedes usar con este potenciador que imos a descubrir agora, que non é outro que un queixo de cabra semicurado. Está impresionante, iso eu probei outras veces. De feito, cando fajo sempre intento usar un queixo semicurado, un queixo curado, para meterlle tralla ao padal e digamos, ui, que cousa máis rica, non? Vale, e para iso precisamos as campanadas, precisamos o queixo. E se é de cabra, vamos, en quen pensamos do macho da cabra, en quen pensamos? En Rafa Fran, Ese sabe onde están as cabras, seguro, e sabe muxilas tamén, seguro. Xa vamos, polo machiño de Rafiña. Veña. A ver. Rafa, por onde andas? Hola, Xoanqui, amigo. Hola, aquí amigo. O reporteiro recadeiro sempre disposto para servir ao cociñeiro. E se queres queixo semicurado de cabra, eu vouche levar o millor. Bueno, queixo semicurado é fácil, pero de cabra temos, Susa. Temos semicurado e algún outro, pero xa que estás interesado no semicurado, vamos a por el. Menos mal, porque dixeronme que aquí en Moaña tedes cabras e producides queixo de cabra. Totalmente. Como vos deu por radicarvos a isto? Foi unha historia un pouco longa, pero así, basicamente, despois de estar co proxecto dunha horta, prestaron unhas cabras, aquelas cabras deron leite, e algún que eu me sei, pois diso, por que non probamos a facer con esta leite algún queixo? Quen é algún que ti sabes? Pois Carlos, o queixeiro, o que aí vos estuvo esta mañá. Sí. Bueno, Carlos, que tamén é responsable disto. Sí, é o creador diso, do que é o queixo. Ademais é un rapaz novo. Ten os seus aniños, pero é novo. Just a little bit longer. Please, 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 tell me you're going to. Now your daddy don't mind, and your mommy don't mind, if we have another dance, yeah, just the one more time. A ver, queixo de cabra semicurado, pero producides
outros tipos de queixo, incluso yogur. Sí, producimos un queixo fresco como tal sin sal, Sí. que aquí non temos unha mostra ahora, outro queixo fresco pero para untar, vale? Elaborado a partir desta leite, Sí. un queixo tenro duns 10-15 días de cámara, de frío, non vai madurado, 10-15. sí, máis menos, e o semicurado que ten uns 50-60 días de maduración. Ademais, aquí vendedes outros produtos da vosa horta, non? Sí, da nosa horta e outros produtores cos cuales colaboramos, algunha froita tamén local. Que sodes unha especie de cooperativa? Somos unha cooperativa. Vale, como vos chamades? A Meixoeira. A Meixoeira, mira, como o noso chef, que se chama Meixeira, Xoanqui. Aquí temos un produto de calidade, como sempre, e dende Moaña, vale, che non? Home, que si vale. Pois aí che mandamos o queixo, Aí vai. damos a conta Trae del, pa cá. Mira. graciña Susa, Chegou por polo atendernos. aire. Moitas gracias a vos. A ver que receita fai, Eu supoño que este home vai facer unha moi boa receita. Adeus, que grandes, que chulos. Que rico. Adoro, o que adoro, de verdad. Na casa, eu creo que xa vos contei, pero eu a leite que tomo é leite de cabra ou de ovella. E a de cabra me gusta moito. E tomo o té e boto un pouquiño de leite de cabra, o té, e un pouquiño de mel, cada mesturanza. Pero está moi rico, a mí séntame moi ben. Cárgame as pilas de enerxía, salgo como un fojete da casa. Bueno, o primeiro que vou facer, vou a escoar ese caldiño, que xa o teño adiantado. Caldiño de verduras. Vale, rustrimos, xa sabedes, rustrimos un pouquiño antes toda a verdura, a cenoria, o allo porro, a cebola, rustrimos todo ben, engadimos auga e deixamos aí a cocer a lume suaviño, suaviño, suaviño durante unha hora e temos un caldiño que está riquísimo. Veña, vai. Así xa o temos. Ben. Aí vai, fora. Unha cousa menos. Unha ferramenta menos na cociña que hoxe preciso de todos os lumes. Por ello teño feito por un lado. Isto, aí. En braga. Secamos. E aquí. Comezamos facendo, o primeiro que vamos a facer é cocer a pataca. A pataca, xa sabedes, 18 minutos, unha cousiña así. Esa teño lavada. Pero, se usamos a pota rápida, en 7 minutos temos a lista. O que imos a facer é... Por que uso a pota rápida? Bueno, uso primeiro tamén porque se acaba menos. Segundo, é moi importante, neste caso é pataca, pero pensade que non perde propiedades, perde moitísimas menos propiedades a verdura cando usamos a pota rápida. E terceiro, non preciso tanto caldo para cocer a pataca, simplemente co vapor vaiseme facer, ca presión que vai a perder, non ten que cubrir, co outro tamén, non? Pero aquí vai a quedar, vais a facer moitísimo antes. Hai que usala, cada vez vou usar máis na cociña, vou vos animar a que a usedes. Se non queredes, bueno, pois non pasa nada. Joder, botades máis tempo cocendo nela. Agora, que é moi interesante en todos os aspectos, tamén vos lo digo eu, en todos os aspectos, en aforro económico, conservar as cualidades do produto, etc. etc. Temos a pataquiña lavada. Non o vou a salgar hasta despois. Despois sí que salpementamos. Agora mesmo vai para dentro. Aí. Poñemos a tapa. Aí vai. Aí está, no número 1, e levantamos. Xa sabedes como vai, non? Ora, o pollo no 9. No momento que comeza a ferver, o pitorriño que hai aquí vai para arriba. Vale, no momento que este arriba, baixamos o suficiente para mantelo arriba. E xa está, contamos. Poñemos aquí un marcador 7 minutiños, o miramos polo reloxo, e temos unha pataca perfecta. Ben, por outra banda, imos por aquí. E para aquí, imos facer o rus. Primeiro, neste caso, con manteiga. Poñemos a manteiga, levantamos, e agora, noz moscada, eu vou no facer cun allo porro. Xa lle quitamos a parte verde, voulle quitar esta, que parece que está un poquinho duriña aí por fora, e despois todo este allo porro, se queremos, o deixamos así.
na receita. Eu vou pasar por un coador, un coador chinés, ese mesmo que teño aí, para facela un pouquiño máis limpa. E despois de pasala polo coador chinés é cando imos a relar o queixiño e a mesturar. E aí vamos a formar unha cremiña. Vou baixar un pouquiño, 4, 3. Vale. Retiramos, abrimos. Vale, non fai falta, se facedes o que vos lo digo eu, de pasar por un coador chinés ou por un coador normal. Mellor chinés, sabedes por qué? Porque ten o buraquiño un pouquiño máis grande. Entón, non sabedes que unha bechamel, unha salsa branca é un pouquiño máis espesa, tarda un pouco menos. E o único do que queremos prescindir nesa salsa de coral é solamente por isto, para que non vaya, digamos, co allo porro un pouquiño máis duro que a cebola, non? Entón, pois pode resultar un pouquiño máis molesto, sobre todo cando vai só. Outra cousa é que vaya con tomate, que vaya nunha salsa xa con moitos ingredientes, entón, bueno, non o notas, está riquísimo, non? Pero neste caso, o chollo de pasalo polo coador chinés ven por aí. Aclaro, porque outras veces, vos lo digo, verdade? Oye, en brunoise, moi picadiño, porque non queremos que se desfaga, que non moleste o padal e tal. Neste caso, como vai a ir pasado, pois tampouco ten tanta importancia como temos, non? Vale. 4. Isto xa o temos arriba, está a puntiño, estou aquí que non me perdo. 9. E xa subeu. E agora vou baixando. Aí o temos, 8, 7, 6. Dentro dun intre baixo ao 4, unha cousa así, 4, 3, e xa se mantén. E así vaise facendo a pataca. Vou poñer o temporizador, 2, 3, 4, 5, 6, 7 minutos. 7 minutos e temos a pataca feita. Manteiga derretida. Vale. Aí vai. Aquí cuidadiño cando usemos manteiga, porque estamos, claro, acostumbrados a usar o aceite de oliva ou o aceite de xirasol. Normalmente agora, bueno, pois casi todo, desde logo, con aceite de oliva. O que temos que cuidar con a manteiga que queimase, entón temos que ter un pouquiño de cuidado. Aguanta menos as altas temperaturas para frixir. Por lo que tanto, aquí o interesante é que se vaya facendo, pois, pouquiño a pouco. 7, 8 culler de pau. Esta que é máis lixeiriña. E os alliños, embarcamos agora con eles. Tenden costa estas salsiñas porque estas están de medo. E doadas de facer, non me digades. Isto non ten nada, unha salsiña blanca clásica, porque é clásica, É moi clásica. Estas salsas, nos anos 70 por aí, facíase, vamos, a diario. Empratábase moitísimo. Vou coller un cunco para poñer o lixo. Pouco lixo vou facer, así que nada, as cudias e os ovos, así que este cunquiño chégame. Ben, pelamos o allo, o mesmo proceso. Outras veces vos digo, picadeo moito e tal, teña paciencia para que despois desaparezca e iso. Neste caso, non hai fallo. Vale, hai un pouquiño así, vale? Temos cuidado que non se faga. O teño 8, está moi potente iso. Baixo agora. Desde logo sí que é certo, por saúde, aceite de oliva e demais, pero unha salsiña feito con manteiga... O recendo xa algo ten que decir. Ben, sal. Un pouquiño de sal e un pouquiño de pimenta. Fora e unhas voltiñas. Moi ben. Bueno, non queremos tampouco que se coza, que se faga, non o vamos a comer o allo porro. O que estamos aquí buscando é sacarlle todos eses xugos que aportan tanto sabor. Usamos moito allo porro aquí en Modín, non? De que, usas moitísimo allo porro, e que ten un sabor que é moi característico, que engrandece moito os pratos.
Non ten nada que ver ca cebola, a mistura de ambos é brutal. Na miña casa non haberá outra cousa, pero allo porros sempre. Bueno, e cebolas e patacas como en todas, non? Pois a mellor collemos, polo menos, collo mellor un saco de 10 kilos de cebolas. Non ando collendo 1 kilo de cebolas, non me chega nada. Ou as feiras e dame un saco, canto leva? 25, chéjame para 3 días a paño. Pero os allos forros son desas cousas que vou cada 3-4 días ao mercado e xa forma parte da lista da compra. Como o pan, igual. Porque sei que o vou usar. As cremas, para mí unha crema de verduras para os cativos, se non levo un allo porro, non, é que é básico. Básico. Pode faltar outra cousa. A mellor non teño cabaciña, teño cabaza, ou se non teño cabaza, teño outra cousa. O allo porro, para mí é a base, Cáeme vaciles por parte de Rafa, non sabes? Simpático a Rafa, tío. Vale moito, E unos seguidos nas redes sociales del, os vídeos que fai de cachondeo e de bromas que fai, non? Pero é moi bon, eu ríome moito en Instagram, sempre anda dando aí, meténdolle caña. Eu cada vez que ven claro, teño a alarma posta, non? Teño suscrito o seu canal, evidentemente, e cando salta un, ping, xa me sale. A veces me manda por privado, por WhatsApp, non sabes? E ríome 2 veces, río por WhatsApp e río despois cando o vexo nas redes sociais. É un cachondo, é un tío genial. Bueno, vedes, eu non sei se percibides de que xa está brandiño. Isto xa está collendo, xa está brandiño, xa se pode meter na boquiña, Ben. Vou acercar por aquí. E máis o caldo. Imos meterlle a modiño, Se non queredes peneirar, non peneirades, vale. Pero metemos así, como por choiva. E despois, moi importante, isto é que acaba de salir do lume, por eso sei que está quente. Pero moi importante que o caldiño este quente, Importante. Cociñar a fariña. Importantísimo. Para calquer rus ou para unha bechamel. Cociñar a fariña. Eu non lle vou botar máis. Eu penso que así vou sobrado. Marcala aí un par de minutos, vamos estar remexendo, dándolle unha volta, porque senón notase moito ese sabor a cru. Moitísimo. Non fagades eso que facíase, eu non sei, pero vino a facer un par de veces. Vale, a pataca temos a lista. Apajamos o lume, vale, xa me enterei. 2, 1, 0. E agora, se queredes esperar a que baixe o pitorro, ou se non, xa lle quitades o vapor aí. Vou esperar, vou deixar un par de minutos máis, mentre fajo isto. Primeiro, quero acabar con isto, quero que vexades isto, como se fai. Varillas. Caldiño. Subimos o lume ao 9. Vale, vedes que aquí comeza a pegar e demais, agora é o momento ideal agora para botar este caldiño. E agora é onde imos a facer o rux. Ben. Vedes como vai saindo? Vedes como é o labor? Vou baixar un pouquiño o lume. 8, 7, 6, 5, 4. Mirade, que botaría? Unha culler, ben colmadiña, de fariña, non lle botei máis. Botei 2 porque unha eran 2 medias. Vedes, xa temos aquí un espesor ideal, Vou facelo máis, Vou a coller e botamos un pouco máis e buscamos o espesor por evaporación. Buscamos o espesor por evaporación. De todos os xeitos, o ideal é que non quede moi espesiño. Non buscamos a bechamel das croquetas. Buscamos unha bechamel salsa. Vale, tirando un pouquiño a licuado, porque queremos que os ñoquis empapen nesa salsiña. Por lo tanto, que vai ao líquido por máis. Pero hai unha cousa máis que vai espesar despois, que é o queixo.
Polo tanto, vai ir toda para dentro, ou case toda. Moi ben, a ver, deixádeme agora quitarlle a pela pataca e o que eu vou facer é que isto se cociñe, vou botar un chisquiño xa. Un chisquiño, mirade o que chisquiño, un chisquiño de verdad. De noz moscada. Non queremos para nada que sepa noz moscada, queremos que sepa a queixo, e polo tanto, imos aí. Vale, eu penso que, nada, isto me levará aproximadamente 5 minutos. E montar a pataca outros 5, nun chisco dun ollo, estamos aquí. Agora. Teño a salsa blanca xa feita, escoada, mirada a textura, vedes? Ainda podemos pesar un pouquiño máis. Pero o que vai a marcar o espesor vai ser o queixo. Agora, estamos aquí co puré de pataca. E o único que fixemos é botarlle, machucar a pataca, pelala e punto, nada máis. Engadimos 2 xemas de ovo, salpementamos, a manteiga, que xa, por que botei antes a manteiga? Porque a manteiga bótase cando a pataca este quentiña, vaise desfacendo, vaise misturando moitísimo mellor. Pero esa nequillo de manteiga. Ben, e agora, pouquiño a pouco, temos que facer como unha masa, ca fariña. Xa teño morna, A pataquiña xa está pelada. Ben, ben, e agora, un pouquiño, aproximadamente, xa relei o queixo, cun relador, o que tedes na casa, engadimos un pouquiño de queixo, e seguimos, o resto vai a ir para aí. Aproximadamente xa vedes unha cunca per cápita, para cada un das cousas que facemos. Vale. Ben, agora dentro de nada hai que metelas más, Botamos a fariña, seguimos mesturando. Hasta que non peje. E que quede todo ben amasadiño, unha pouquiña máis. Así. Agora que podemos xa traballar con ela, non? Xa podemos traballar cas mans? Penso que sí, verdad? Penso que sí, xa empeza a despejar e demais. Ben, pois agora, e cando collemos, e pasamos por aquí. E temos que formar unha pasta que podemos facer boliñas con ela. Como se fose, aí, como se fose unha masa, igual. Exactamente igual. Eso é. Bueno, mirad unha cousiña. Me deixades, vou a ir amasando, vou a ir facendo. Agora, unha vez que teñamos a textura, o que imos a facer, cando teña todo preparado, vos lo explico. Imos a facer así, vedes? E a partir de aí, imos facendo os ñoquis. Vémonos agora. Teño a uguiña fervendo xa aquí, mirade. Aquí teño a salsa que vou engadir o queixiño relado, vedes? Aí. Fora. Que non ferva, pouquiño a pouco. Os ñoquis, despois de facer as boliñas, despois de amasar, ca fariña, o que pida, porque o que che pide moitas veces é a cantidade de auga que ten a pataca, se ten moita ou ten pouca, pois depende do que pida, e despois así, co garfo, facemos así, o único que queremos é que teña uns pequenos ocos para que entre a salsa. Xa sabedes por onde vou, non? Entra a salsiña, empapase de queixo, e adiante.
Nada, cousa de nenos, O facedes así, botades unha tarde facendo os ñoquis con queixiño de cabra e non vos ides arrepentir. Cando están? Están cando floten. Ahora van para baixo. Vedes? Bueno, cando floten, eu xa teño aquí espumadeira preparada. Os temos listos. Sinxelo. Pensade que a pataca está cocida, Lembrade. Senón, mal íbamos a facelos. Oye, que é un xeito máis. E para a salsiña, bueno, con esta salsa de queixo brutal, con tomate e queixo, con un pouquiño de alfábega que vou ir á horta eu tamén a botarlle un par de follas de alfábega aquí que van a quedar de maravilla. Ben, según vayan frotando, así van aparecendo. E así imos sacando. Vale. A ver os primeiros que aparecen por aí. Xa empezan, estos xa empezan a bailar. Aquí xa hai algún. Non tarda nada, Bueno, listo. Boliña. Garfo. E témolo. Non ten nada máis. Bueno, a salchicha está ben. A teño aquí xa prácticamente. Xa adiantei un pouquiño, teño un pouquiño dourada. Listo. Estos están, Vémonos agora na esquinilla da mesa aí. Agora. Cocemos as patacas, machucámolas, salpementámolas e mesturamos con 2 xemas de ovo, o queixo de cabra máis a fariña precisa para formar a masa. Dámoslle forma aos ñoquis e reservamos. Para facer a salsa fundimos a manteiga nun cazo, rustrimos o allo porro e o allo. Engadimos a fariña e o caldo de verduras, salpementamos, incorporamos a noz moscada e coamos. Engadimos o queixo e remexemos ata disolvelo. Marcamos as salchichas, empratamos e listo para comer. E agora non me digades que estes aquí non teñen boa pinta. Bueno, pois busco confesar unha cousa. Se teñen boa pinta, ainda saben mellor. Xa provei un. É o queixiño. E, desde logo, este queixo é do que invita non só a comer así, sino a facer pratos con el, É fantástico. Vivan as cabras, están como eu, todas, igual. Un biquiño, unha aperta e non deixedes de facer este pratazo, porque non me vas a arrepentir. A salsiña branca, con este queixiño, brutal. Unha aperta a todos. Un sorriso na cara, vale? Sempre. Chao.